A comarcalización dos parques de bombeiros de Galicia saíu unha vez máis á palestra. Esta mañá a presidenta da Deputación volveu a dicir que ela non ia posicionarse nin a falar de investimentos ata que a Xunta de Galicia lle presente un proxecto claro e conciso do que realmente quere facer con este importante servizo. Nos temos un análisis feito e un estudio que lle presentamos a Xunta, porque non sí que temos, e lle demos, o señor Luis Menor ten o estudio, a análise da proposta que fai o xerente que técnica. Si hai outra alternativa, cando a poñan en riba da mesa, eu poderei decir, mentras non haxa unha resposta técnica seria alternativa, non vou a ter ningunha posición, porque, repito, eu son unha política seria. Eu falo sobre proxectos técnicos. Mentras tanto, repito, eso non é nada, é aire, é vacío. Pola súa banda, o alcalde da cidade lembrou que se leva falando moitos anos desta comarcalización, pero que os feitos son os que son, e de momento non hai ningún movimento. En todo caso, Lores dixo que están abertos a dialogar e a chegar a un entendemento nesta materia. Estamos abertos a esa comarcalización, sempre cando os veciños de Pontevedra non se queden cun servicio peor co que teñen e non nos custe máis co que nos está custando. A partir de aí, abertos a calquer posibilidade. Concello de Pontevedra e Deputación insisten en que a Xunta debe ser máis precisa e presentar un proxecto serio e rigoroso en relación a esta comarcalización.